Antiguamente Galicia estaba moi poblada. Estaba además dominados polos señores de turno. E unha das cousas que eles foron alimentando moi ben foron as festas do Nadal. É un tempo que en Galicia además callou perfectamente ben falarlle dun neno pequeniño, dunha nai que non tiña sitio onde parir o seu fillo, falarlle tamén dun pobo que estaba oprimido, polos sentidos, como estaba tamén no tempo de Xesús no Imperio Romano, e que entonces tiña que forzosamente que enraizar unha vida contada así, de calamidades e de penurias, e sobre todo non tendo moito que comer, ni moito que facer tampouco. Entonces creouse alrededor deso diríamos unha cultura popular ou unha riqueza en tradicións e costumes fora de serie. Era moi interesante dar a conocer os centos, non solamente centos, senón miles de paisoliñas e cousas moi boas que había en Galicia. En este entorno naceu Fuxamor Bentos alá polo ano 72, e dentro do Fuxamor Bentos naceu unha cousa que se chama Galicia Cantoneno, e pois aquí hai unhas 60 cancións, pero a raíz desto, pois como seguimos averiguando durante moitos anos, meu carrapuxeiriño, Sol de Belén, bótame eses olliños, vasme morrer. Chamábanlle piropos, miña prendiña, miña manada, meu queridinho, estar nesas pallas, sempre neste senso de moito cariño, cara ao neno. E agora non hai desculpa de que non hai panxoliñas para cantar. Hai miles de panxoliñas para cantar e incluso hai moitas gravadas. Que alimento fabrican as abellas? Mel. Es como sabes? A vostede nunca lle chamou a atención que no Evanxeo hai unhas palabras raras na boca de Xesús? Talita cum, que quere decir érguete mociña, ou que berra na cruz, Eloi, Eloi, lanma sabactaní, que quere decir meu Deus, por que me abandonaches? Non son palabras raras, son palabras arameas. O raro é que Xesús en contexto religioso utilizase a lingua aramea, que era a lingua de falar na casa, e non a lingua hebrea, que era a lingua de prestixio, a lingua da sinagoga e a lingua da escola. E é que Xesús entende que Deus é Pai, e incluso el lle chama Abba, que quere decir papá. Polo tanto, a liturxia cristiá ten que ser feita na lingua que falamos na casa, non nunha lingua de prestixio. Por iso é natural que as panxoliñas sexan na lingua que falamos na casa. Así ten que ser. Abur.